A recepción no concello era unha máis das citas da ampla axenda que a delegación de participantes no campus xuvenil de carácter internacional, Educosian, que pretende dar respostas educativas ao problema do cambio climático, no marco do proxecto europeo Climántica, que lidera dende hai uns 10 anos o Instituto Virxe do Mar. Son en total unhas 120 persoas, entre profesores e alumnos de institutos de países tan dispares como México, Polonia ou Portugal, e no que participan tamén centros educativos de diversas comunidades españolas, incluindo Galicia. A delegación acaba de chegar da localidade lusa de Aveiro, onde se desenvolveu a primeira fase do proxecto. E aquí vamos a presentar mañana 4 produtos de producción artística con contenido científico de uno de los temas más relevantes que tiene en este momento la humanidad, que es el tema del cambio climático. Gostaríamos que este trabajo, que está a ser desenvolvido ao longo destes anos, possa dar contributo para alargamento à União Europeia, a outras escolas, a outros projetos da União Europeia, e assim fortalecermos, através deste projeto Educoceano, novos desafios, fortalecermos novas escolas. O alcalde Santiago Freire destacou a importancia do proxecto, o tempo que agardou que a experiencia sexa proveitosa para todos. Esperar que sea de sumo aprovechamiento para todos vosotros. Aquí se encuentran representados alumnos de Murcia, Alicante, Portugal, México, Canarias, también de los dos institutos de la localidad de Noia, del Virxe do Mar y del Campo de San Alberto. Y es una satisfacción para el Ayuntamiento de Noia, una vez más, colaborar en la organización de estas actividades de Climántica, que vienen siendo ya, teniendo una continuidad a lo largo de los últimos años, y esperamos pues que sea de vuestro agrado. Esta tarde tiñan previsto realizar diversas actividades na zona de Testal, unha visita ao casco histórico da vila e coñecer tamén os traballos do marisqueo. A xornada rematará mañá coa proxección das curtas seleccionadas no marco do proxecto e tamén unha festa final.